Bueno, bo día a todas e a todos. Cúmpreme a honra de presentar o segundo relator despois da moi documentada exposición da profesora Rosa Regueiro. Hoxe contamos co profesor Xavier Lavandeira, de outra universidade galega, da Universidade de Vigo, para falar de unha aproximación económica respecto das políticas de transición enerxética. Antes de debullar o moi potente currículum deste senlleiro profesor galego, sí que me gustaría enlazar con algún comentario que fixeron as miñas compañeiras, Teresa Nieto e Ana Belén García, tamén a Isabel García, respecto dese binomio local-global ou necesidades globais, presenza desas necesidades ou desas cuestións estruturais a nivel local, porque si é verdade e evidente que nese obxectivo común europeo no Green Deal, da descarbonización e de que obtemos ou que consigamos pois esa menor dependencia dos combustibles fósiles. Bueno, nese sentido, eu creo que a exposición da profesora Regueiro foi moi clara e nos desvelou cousas que moitos o mellor non coñecíamos, pero dentro desa tensión global-local, en Galicia, nomeadamente, estamos vendo como dentro desta necesidade global, a nivel local, en Galicia, o despregamento destas enerxías renovables presenta problemas de tolerancia social, problemas de afección social, de falta de afección, e problemas que apelan á política e á normación, ao dereito, que é o que eu me dedico. E dentro desta cuestión, creo que vimos como Galicia ten un recurso, por exemplo, eólico moi potente, ten este recurso que é moi importante, como vimos no anterior relatorio, realmente unha vocación claramente de explotación deste recurso, pero, sin embargo, a propia estrutura económica da explotación e o propio marco normativo que permite este tipo de instalacións en rede natura pola ausencia absoluta dunha normativa clara que diga, como mandan os regulamentos europeos do 2022, que diga onde se poden asentar ou non se poden asentar este tipo de instalacións, e logo, sobre todo, pola carencia dunha regulación do que é o vento. É dicir, na Constitución do Estado, o dominio público marítimo terrestre é un recurso público, está dito na Constitución. Bueno, aquí hai unha proposta do outro profesor galego, do profesor Carlos Aymerich, que fixo nun congreso tamén sobre esta materia que tivemos o ano pasado en Pontevedra, e era precisamente declarar por lei do Parlamento de Galicia e o abeiro do artigo 131 da Constitución o vento como recurso público esencial. Bueno, é dicir, isto simplemente indica esta tensión que hai entre a perspectiva global e como se aplica esta cuestión local. Hai tamén unha idea interesante ahora do outro economista galego, o profesor Marcelino Fernández Mallo, que ven de decir si na próxima legislatura europea vamos definir si un territorio, si pode haber esta antinomia entre territorios de producción ou territorios casi de sacrificio e territorios que simplemente se dedican a consumir. Bueno, isto tamén apela ao transporte, á cuestión do autoconsumo, a todas estas cuestións de modelos. Pero, hoxe, polo de hora non toca, supoño que no debate de pola tarde entraremos bastante nesta cuestión. O que toca agora é escoitarmos ao profesor Xavier Lavandeira, que é catedrático de Economía na Universidade de Vigo e director do Centro Interuniversitario Galego de Investigación en Ciencias Sociais, ECOVAS. É tamén director de Economics for Energy, que é un centro de investigación privado especializado na análise das cuestións enerxéticas, investigador afiliado do Center for Energy and Environmental
Policy Research do moi prestixioso MIT, Massachusetts Institute of Technology, e membro do Consello Científico do Real Instituto Elcano. Integrou, fixo parte, no seu día, do Grupo Intergubernamental sobre Cambio Climático da ONU para a elaboración do seu quinto informe de avaliación no ano 14 e o sexto informe do ano 2022. Tamén dirixiu a Florence School of Regulation Climate no European University Institute de Firenze entre 2014 e 2017. A súa investigación sitúase na fronteira entre a economía climática, a economía pública e enerxética. Adoita publicar nas principais revistas académicas dentro destes campos de traballo e participa de cote en moitos casos como organizador en congresos e seminarios académicos. Dirixiu moitas teses de doutoramento e proxectos de investigación públicos e privados e realizou estadías en varias universidades internacionais. Sempre caracteriza o seu traballo académico respostar sempre con rigor e neutralidade ás necesidades sociais e tamén procurando unha ampla difusión do seu traballo en medios de comunicación, compañías e decisores políticos. É moi importante que a ciencia chegue á sociedade, non? E moitas veces é difícil que o investigador tamén teña esta esfera de comunicador e, en ese sentido, o profesor Lavandeira xunta tamén por vocación estas dúas esferas. É membro do Policy Outreach Committee da Asociación Europea de Economistas Ambientais, non? E tamén foi membro do comité e mesmo deste comité, deste Policy Outreach Committee, e dende o último xaneiro secretario xeral. E tamén foi membro do comité de persoas expertas para a elaboración do libro blanco sobre reforma do sistema tributario español, que foi presentado en marzo de 22. A nosa Academia Galega das Ciencias concedeulle a medalla a trayectoria investigadora no ámbito económico e das ciencias sociais na súa primeira edición, no ano 2019. Isto creo que o que nos reflite que a moi ampla da trayectoria académica de investigación e de comunicación e de presenza social do profesor Lavandeira e, sin máis, pasamos a escoitalo con atención. Moitas grazas, Xoán Antón, polas amables palabras. Para mí é un placer estar aquí. Vou tentar en uns 50 minutos, quizáis, para que teñamos tempo despois, dentro do debate xeral, a mellor entrar en cuestións que ou ben non entro eu directamente na miña presentación ou que entro de xeito moi superficial. Que quero facer eu hoxe aquí? Pois non vou falar moito de territorio, non vou falar moito de renovables, vou intentar poñer un pouco o contexto xeral das políticas climáticas e o papel dos economistas, o papel dos incentivos. Por suposto, sairá en algún momento. Eu creo que ao final vamos ver como estamos nun camiño moi pedregoso, con moitos problemas, con moitos lobbies, con moitas grupos que retardan a acción e como podemos tentar ir avanzando neste camiño pedregoso con políticas públicas que sean o mellores posibles e tamén tendo en conta aspectos moi importantes que ás veces quedan fora deste debate, que son aspectos máis sociais, máis de equidade, máis de distribución, non? E isto aplícase moito o que acaba de comentar o profesor Pérez Lema, o tema, por exemplo, das renovables no caso galego, non? Como hai toda unha racionalidade ambiental, hai toda unha necesidade, pero hai un montón de cuestións despois vinculadas, algunhas delas ambientais, outras de reparto de beneficios, en fin, que teñen que terse moi en conta, non? Eu creo que vou intentar facer ese marco e, sobre todo, poñer tamén un énfase nunha cousa que nos interesa moito aos economistas, que é o papel dos incentivos, dunhas reglas axeitadas que nos permitan avanzar. Os incentivos económicos son moi fundamentais. Senón, eu penso que vai ser imposible que consigamos
acadar os obxectivos que temos de descarbonización. Se estivese aquí un enxeñeiro, diría que as tecnoloxías son fundamentais, que sen elas, certo, pero eu creo que os incentivos son tamén fundamentais para que podamos poñer esas tecnoloxías en funcionamento, que se desenvolvan, etc., ademais dos cambios de comportamento necesarios. Ben, vou tentar tamén entrar un pouco no debate global e aterrar un pouco no caso europeo, e vou entrar tamén un pouco no debate español e galego, un pouco a fío da miña participación nese comité de expertos, que eu creo que, vou falarvos un pouquiño de cales eran os obxectivos. Eu estive a cargo de toda a parte ambiental, que foi moi importante nese libro branco. Estamos falando de en torno a un 10% do que se escribiu aí nese libro branco, que trataba impostos de sociedades, imposto de patrimonio, moitas outras cousas, pero unha parte moi importante do libro branco, eu creo que máis resaltou a prensa no seu momento foi a parte ambiental, e eu creo que é moi relevante porque vai tocar temas que teñen efecto sobre o sector eléctrico e sobre o tema renovable, por suposto, pero tamén unha fotografía que eu creo que non podemos obviar, que hai sectores moi relevantes que temos que poñer na fotografía. Estou pensando na aviación, estou pensando no transporte, que son sectores clave. Entón, eu quero darvos esa fotografía para que vexamos o sector eléctrico e as renovables, pois tamén nese entorno máis amplo no que nos situamos cando queremos descarbonizar. Bueno, e comecemos falando dese contexto moi complexo e moi preocupante. Isto é non vou entrar porque non son un científico, pero simplemente está desvendo un pouco como está evoluindo a temperatura neste ano 24. Por suposto, hai cousas que temos eses fenómenos del Niño que están introducindo ruido aquí, pero que estamos vendo é algo moi preocupante. Os científicos, se hai alguén aquí, seguramente me dará razón, están cada día máis preocupados coa rapidez e coa gravidade do cambio climático. De maneira que isto é o que nós estamos... O primeiro que temos que ter en conta é que temos un problema moi grave, seguramente máis grave do que prevíamos. Esas incertidumes que no seu momento eses lobbies fósiles dicían que non fagamos moito nos anos 90 porque como a ciencia non sabe demasiado, pois está xogándonos digamos que está xogándonos, por así dicilo, dándonos un disgusto, esa incertidume no senso contrario. Eu creo que esta fotografía é moi importante que a teñamos cando debatamos desde Galiza estas cuestións. É dicir, non podemos poñernos unha man diante dos ollos e pensar, pois aquí temos que protexer o noso entorno, temos que... Sí, por suposto, pero temos unha fotografía moi preocupante como unha sociedade desenvolvida e con moito recurso, como que se decía antes, e con esta fotografía temos que tomar decisións que moitas veces son complexas, como a que vos vou contar despois cando falamos dos impostos ambientais. Decisións que ninguén quere que se tomen, de pagar máis impostos, pagar máis prezos por contaminar, e que son completamente necesarias. Por suposto, esta fotografía, ademais, é moi preocupante porque os científicos están desenvolvendo nos últimos anos como traballos en torno a esos efectos de retroalimentación que ao mellor hai 20, 30 anos non estaban tan considerados. Tiñamos como unha relación bastante directa entre emisións, cambio de temperatura e pensábamos que nos podíamos controlar todo, no sentido de que se controlábamos emisións, controlábamos concentracións, e iso nos permitía deseñar políticas públicas máis ou menos que veremos que non están sendo suficientes, nem moito menos, pero tiñamos un certo control sobre ese aparello, sobre ese vehículo, por así dicilo, que é o planeta. Agora non. O problema é que agora os científicos están descubrindo eses efectos de retroalimentación que poden facer que perdamos absolutamente o control, que nin siquiera sexamos capaces cos instrumentos dos que vos vou falar
controlar o asunto. Non? Por qué? Pois porque unha vez que chegamos a certos umbrais de emisións, ou digamos que os sistemas naturais, os sistemas físicos terrestres comenzan xa a racionar e realmente queda fora do noso control. Este, para mí, é a grande preocupación. E isto fai que teñamos que pensar moi seriamente en adaptación. É dicir, eu creo que temos que pasar a unha fase xa de pensar con moitísima seriedade, e no caso español particularmente, e no caso galego tamén, en adaptación ao cambio climático a grande escala. É dicir, a mitigación é necesaria, pero a adaptación, visto que estamos vendo destes efectos de retroalimentación, e o que vos vou contar de seguido, pois seguramente sexa inevitable e teramos que dedicar moitos recursos da sociedade e políticas públicas axeitadas tamén para a adaptación. Hai 20 anos isto sería moi mal recibido pola audiencia. Hoxe en día eu creo que é absurdo non mencionalo. É dicir, temos que pensar que estamos realmente xa seguramente moi tarde para evitar grandes efectos do cambio climático. Ben, os efectos son moi graves, son impactos moi extendidos que van a agricultura, saúde, infraestructuras, todo o que vos podedes imaginar. Non son tampouco un experto nestas cuestións dos impactos, pero o que tamén é algo que nos preocupa moito os economistas, ademais do anterior, da perda de control desas políticas públicas, son os impactos deses intensos, dos eventos extremos. Que iso é, o que estamos vendo estes días en Alemanha, con esas graves inundacións, o que vemos en moitos lugares do planeta, que son eventos moi puntuais, que ao mellor non levan a alteracións en media, pois en termos de aumento de temperatura, en termos de precipitación anual, pero que son moi destructivos e que realmente teñen un grande dano económico. De acordo? Isto é algo que realmente nos preocupa moitísimo e que, de novo, pode estar, ademais, vinculado co anterior, co dos umbrais. Un asunto que eu creo que tamén é moi relevante é o da equidade. Vou entrar moito en detalle nisto. Moitas veces os economistas se nos di, só vos interesa o diñeiro, a eficiencia, non sei que. Non. Eu creo que iso é unha mensaxe falsa. Os últimos premios Nobel de Economía están precisamente moi vinculados a traballos sobre equidade, sobre distribución, sobre reducción de pobreza. Cada vez a profesión está máis orientada a isto e, desde logo, os economistas que traballamos no ámbito climático tamén. Que é o causante do problema? A enerxía, basicamente. Isto tamén é moi importante que o teñamos en conta cando pensemos nas renovables galegas. Porque a enerxía é o sector que está causando o problema, o combustible fósil. E temos que reducir esas emisións e temos unha... O combustible fósil está dentro dos nosos sistemas enerxéticos dunha maneira brutal. Está supoñendo 80% do mix enerxético a nivel global, probablemente, e a niveis de moitos países moito máis. Incluso nunha economía con bastante renovables, como a galega, é supermayoritario. E este é o grande problema. E non podemos pechar os ollos a isto, porque é o causante do cambio climático. Por suposto, hai outras cousas, temos os usos da terra, temos a agricultura, hai certos países onde isto é máis importante incluso que as emisións enerxéticas, estou pensando en países como Brasil, Perú, etc., e onde as políticas teñen que ser un pouco distintas ás nosas, pero desde logo, e ten que haber unha concertación internacional, pero desde logo a enerxía é o grande culpable disto e é onde temos que actuar. Pois, desafortunadamente, moitas veces isto vai ter impactos que non nos guste ver, porque as renovables teñen os seus impactos, como sabemos, pero nestes momentos das poucas maneiras, xunto coa eficiencia enerxética, xunto co decrecemento de certos sectores que temos para conseguir avanzar. Este é o último informe do IPCC, que, como dicía Xoán Antón, pois eu participei e o que observamos é que non estamos no bo camiño, nem moito menos. Prácticamente todos os gases de efecto invernadoiro están aumentando ao longo dos últimos anos e realmente o planeta non somos quen a nivel global de
artellar unha solución a este problema, non? Porque vemos que seguimos aumentando emisións, non? É dicir, a fotografía global non solamente que temos unha grande importancia destas fontes contaminantes, sino que a nivel global en moitos casos siguen aumentando, incluso cando temos información moi fidedigna, estamos fixados no ano 2010, a 2019, temos información moi fidedigna de que isto é un gravísimo problema, non? E non somos quen de resolvelo coas nosas políticas ou coas nosas estrategias como sociedades, non? E, claro, o que temos é un... Isto xa ten uns anos, pero que sigue sendo... Estes gráficos teñen uns anos, pero siguen sendo válidos. É dicir, temos unha disparidade entre o que é a evolución de emisións, que sigue saendo, sigue subindo, sigue cunha tendencia, en todo caso, a estabilización, pero con crecemento, e o que necesitamos para cumprir cos obxectivos do Acordo de París, que é unha caída prácticamente a chumbo, non? Unha caída rapidísima para cumprir con esos obxectivos de 1,5 grado ou de 2 grados. Esa fotografía que temos a día de hoxe prácticamente é inalcanzable isto. E prácticamente isto nos leva á adaptación. É dicir, non vamos ser quen de facer unha transición tan rápida a nivel global que nos permita cumprir cos obxectivos do Acordo de París. Eu creo que hai xente que é moito máis optimista, que di que, bueno, que sempre buscaremos solucións, pero eu, sinceramente, cando vexo os datos e vexo a evolución, teño poucas opcións para o optimismo e de aí sae a necesidade de tragar ás veces con cousas que non nos gusten e, desde logo, prepararnos moito para a adaptación. Eu creo que tamén estas son dúas mensaxes, non? Bueno, o camiño, por suposto, eficiencia enerxética, moita reducción de consumos, é dicir, non necesitamos só máis renovables e menos fósiles, necesitamos moita reducción de demanda enerxética ou polo menos, moita optimización da demanda enerxética, e temos grandes capacidades aí. E para iso temos instrumentos. Temos instrumentos técnicos, instrumentos económicos, instrumentos de diverso tipo para avanzar. Bueno, hai moito debate sobre os decrecentistas, en que medida, se queredes podemos entrar despois, eu non son decrecentista, pero desde logo sí son decrecentista de certos sectores. Por exemplo, os fósiles, certos sectores económicos teñen que decrecer. E temos que aplicar políticas para que decrezan, para que se eliminen eses sectores. E, ao mellor, algunhas destas políticas de eficiencia enerxética levan a iso, a que a esos sectores moi ineficientes que deban desaparecer e ser sustituídos por outros. De acordo? Aquí hai moitísimo que facer. Sustitución dos fósiles. Pois, fundamentalmente, temos a grande alternativa que a electrificación, por un lado, e cando non chegamos coa electrificación, temos a alternativa do hidroxenio. Eu tampouco vou entrar moito en detalle aquí, pero ambas alternativas nos levan a moitas renovables. Necesitamos moita renovable para sustituir fósiles tanto vía electrificación, falarei despois do transporte, como vía esas fontes de calor ou esas cousas que non son electrificables na industria pesada, por exemplo, a través do hidroxenio, que tamén, dunha forma relativamente ineficiente a día de hoxe, pois teremos que producilo seguramente en grande medida a través, se non queremos agravar, obviamente, o problema climático usando outras tecnoloxías que son piores. Bueno, por suposto, temos tamén as posibilidades de compensacións ambientais, de plantar árbores, de usar a natureza como unha fonte de compensación. Aquí hai vías para facelo, vamos necesitar facelo, porque por moito, é dicir, unhas emisións netas cero, non implica que poñamos as emisións a cero. Seguramente vai haber sectores que sigan emitindo, que sea imposible reducir as súas emisións, pero, e, por tanto, temos que usar esas compensacións neses casos. Ahora ben, non podemos pensar que sectores como a aviación poden escudarse nestas compensacións para non facer nada. Que é o que históricamente levan dicindo. Necesitamos realmente reservar esas posibilidades de compensacións ambientais, é dicir, de captación de carbono de forma natural para aquelas cousas que realmente se xan inevitables. Non podemos pensar que, como eu teño unhas tecnoloxías que non desenvolvín axeitadamente, pois me vou poñer a compensar e despois o resto da xente que se poña a construir renovables e que se poña a construir e que reduza as súas emisións e que faga moitos esforzos. Eu creo que isto, ningún sector
e ningunha empresa debería entrar nesta dinámica. Bueno, por suposto, temos o Acordo de París, seguramente é o mellor acordo, podemos entrar despois un pouco nas chatas do acordo, e é o mellor acordo que poderíamos conseguir, pero como un acordo moi voluntarista, pois nos leva a isto, non? A que realmente as emisións vayan moito peor do que deberíamos, non? Temos pois a Unión Europea que está tentando ser un actor proactivo neses acordos internacionais, a ver que pasa con estas eleccións deste domingo, porque pode cambiar muitísimo a situación e de convertirte de ser moi proactivo a ser prácticamente unha rémora aí, non? Se as opcións negacionistas pois acadan un peso específico moi grande no Parlamento Europeo e na Comisión Europea. Bueno, por suposto, temos que falar moito de innovación, de investimento, temos políticas de innovación, eu non vou entrar aquí, non teño tempo. Temos todo un debate de como facer isto, se temos que facer como no caso galego de poñer renovables moi subvencionadas desde os anos 90, con pouco control e facer que as empresas fosen reducindo custos e madurando esa tecnoloxía. Eu creo que foi, bueno, seguramente unha opción moito máis cara do desexable. Podemos meternos máis en novas tecnoloxías que desenvolvamos máis a partir da investigación, non? De maneira que poñamos as tecnoloxías moito máis baratas no mercado e non ter que facer uns sistemas de subvención ou de apoio público que, ademais, é moi ineficiente e pode encher os bolsos de determinados especuladores ou de determinados componentes do sector empresarial. Bueno, fixadevos que, de todas maneiras, estas políticas sí que tiveron o seu impacto. Aquí estamos vendo un pouco como evoluiu o custo do módulo solar. Como vedes, era moi caro a principios do século e foi baixando de forma moi significativa. Se situou a niveis moito máis baixos xa hai unha década, non? E iso ten en boa medida que ver coas grandes instalacións que se fixeron mediante ese learning by doing. En moitos países, lembrádevos que España aquí tivo un papel moi importante. Non sei se sabedes que na época do ano 2007-2008 España instalou máis placas solares en algún deses anos, creo que foi no ano 2007, que o resto do mundo xuntos. Non sei se sabíades ese pequeno detalle, e fixadevos que nese momento se produciu unha baixada brutal da curva de aprendizaxe, non? De maneira que España, ese goberno Zapatero, que foi moi criticado por isto, pero fixo un gran labor, un país pequeno, un país con poucos medios, fixo un gran labor a comunidade internacional porque conseguiu ese apoio de renovables, esa demanda a grande escala, conseguiu que outros produtores, fundamentalmente China, conseguisen rebaixar moitísimo os custos deses paneis. Bueno, aquí eu non vou entrar moito en detalle, pero hai unha entrevista miña sobre todo este debate das renovables en Galiza, como realmente temos que poñelo nunha visión máis xeral, que temos que evitar embarullar todos os problemas, poñelo como insolubles e que cada problema ten a súa solución. Pois moitos dos que dicía antes Xoán Antón. Non vou entrar en debate destas cuestións ou en detalle agora nestas cuestións, primeiro porque veñen máis partes da xornada esta tarde e mañá que van tratar directamente estas cousas, pero aquí o deixo esta entrevista en Faro de Vigo que foi de hai uns meses, cando realmente a min preocupoume ver esa fotografía que comentábamos antes con eses desafíos e con eses problemas e a situación que víamos non só en Galiza, sino a nivel global, cos factores retardarios de desenvolvemento de renovables, pero tamén de desenvolvemento de incentivos económicos ou de políticas públicas necesarias que non nos permiten ir nesa senda de reducción de emisións moi intensa que necesitamos. Bueno, vou entrar moi brevemente, non sei como andamos de tempo, en por que os economistas creemos que os incentivos son moi relevantes e que os prezos de contaminar, e en particular os prezos do carbono, son cruciais. É dicir, eu non me imagino chegar aos obxectivos, creo que é imposible chegar aos obxectivos que temos de descarbonización se non aplicamos
impostos ou mercados de carbono con prezos moi elevados que poñan os prezos ben, basicamente, e que leven os consumidores e as empresas a tomar as decisións axeitadas. É imposible. Pode alguén dicirme, bueno, isto é moi impopular, isto é moi difícil políticamente, certo. Hai outras alternativas tecnolóxicas, certo. Eu non digo que sexa suficiente, pero é necesario, completamente necesario. Non podemos pensar en que o voluntarismo, a educación ambiental, os enxeñeiros, os decrecentistas van poder resolver isto con instrumentos que eles teñen ao seu dispor. Necesitamos realmente introducir medidas nun sistema económico como temos actualmente. Claro, se cambiamos de sistema económico, pois aí falamos de outra cousa, pero nun sistema como que temos actualmente necesitamos introducir estas medidas. Por qué? Primeiro, necesitamos que os prezos finais reflexen os custos, para que os cidadáns e as empresas actúen correctamente. Nestes momentos non está ocorrendo. Son un instrumento custo efectivo, é dicir, dentro das políticas que temos, son a política máis que nos leva a reducir emisións a mínimo custo. Poderíamos despois entrar, se queredes, no debate en detalle por qué. Non vos vou a contar as razóns, pero basicamente ten que ver cos incentivos aos axentes económicos que levan a que todo funcione dunha maneira máis ou menos automática, sen necesidade de demasiada supervisión por parte de gobernos ou por parte de entidades. É dicir, de deixar xogar, por así decirlo, o funcionamento do mercado con ese prezo que recolla ben os custos das emisións. Promoven innovación, esas tecnoloxías que queren os enxeñeiros que introduzamos, fan esas tecnoloxías moito máis baratas en termos relativos con respecto a tecnoloxías suxas, fan moito máis rendible unha renovable con respecto a un ciclo combinado, por exemplo, un coche eléctrico con respecto a un vehículo de combustión. Fan un cambio importante de contorna, máis investimento verde, e obteñen recursos públicos, que son moi importantes tanto para financiar o cambio de modelo, aínda que eu tamén vos adianto que o cambio de modelo vai ter que ser financiado en grande medida polos recursos privados. É dicir, os sectores públicos teñen capacidades, os sistemas fiscais teñen capacidades, pero a grande cambio dese 80% que temos do fósil que está artellando todo o noso sistema económico, pasar diso a un papel moito menor vai levar a grandísimas cantidades de investimento, de recursos económicos que van ter que vir en boa medida do sector privado, que poden vir tamén do sector privado cando induces a iso mediante ese tipo de políticas, porque fa rendible precisamente que actúe desa maneira. Pero tamén, e isto me interesa bastante, nos permite compensacións distributivas. Bueno, hai moitas experiencias con estes instrumentos a nivel global. Funcionan. No caso galego, pois, grazas a estes prezos tan elevados de CO2 que se produciron cando se empezaron a producir, pechou as Pontes. Non tivo que vir un político, aquí se pecha as Pontes. Pecharon de forma automática porque non eran rendibles. Isto que queremos conseguir. Porque imaginadevos que chega un político a pechar as Pontes. Sería viable? Non. Isto sí que foi viable. Simplemente deixou de ser. Non funcionaba. Non daba cartos. Daba perdas. E no Reino Unido, por exemplo, que era un país absolutamente carbonizado, o efecto combinado do mercado europeo de carbono, cando estaban ainda na Unión Europea, máis dun imposto específico británico que suplementaba o prezo dese mercado que estaba moi baixo durante principios de século, levou prácticamente a desaparición do carbón. De acordo? Aquí tendes un pouco o papel, o mix da xeración de carbón no Reino Unido, que prácticamente no ano 17 xa desaparecera. Bueno, este é o prezo do CO2 en Europa. Vedes que estaba a niveis moi baixos, pero en torno ao ano 23 alcanzou xa o que os economistas creemos que está aproximado o custo social do carbono. É dicir, o que unha empresa ou un cidadán que emite unha tonelada de CO2 está causando en termos económicos, dano económico
polos impactos que isto ten, que poden ser en torno a $100 por tonelada. Xa alcanzou esa cantidade, de maneira que este mercado europeo, que cubre o 50% das emisións, entre las do sector eléctrico, está empezando a funcionar e a lanzar incentivos importantes e está empezando a danar tamén, e está empezando a causar problemas cos tractoristas, non directamente deste mercado, pero sí indirectamente, con un montón de sectores que se sintan agredidos e nos está obrigando a crear os axustes en fronteira de carbono na Unión Europea. Pero fixadevos que este sector está máis ou menos controlado. Está en torno a 75 euros por tonelada de CO2 nestes momentos. De acordo? Estamos falando xa de unhas cifras moi significativas, moi superiores ás do noso entorno de países desenvolvidos. Bueno, esta idea tamén está aplicada polo mundo empresarial, sobre todo o que se chama o prezo sombra de carbono. As empresas, este é un exemplo de Ferrovial, levan anos xa artellando as súas decisións de investimento, cando creen que isto vai ser un problema, incorporando prezos sombra de carbono. De maneira que investimentos que antes eran viables deixan de selo e, por tanto, hai un cambio de portfolio, un cambio da carteira moi completa. En Ferrovial foi brutal nos últimos 20 anos. Entón, introducen, imaginadevos, no comité de investimentos, ti tes uns beneficios dun investimento, uns custos asociados a ese investimento, introducen este prezo sombra de carbono, asumindo que en Estados Unidos vai haber un prezo de carbono de $100 no ano 2030 ou 40, introducen iso e xa lle sale unha decisión completamente distinta e proxectos de investimento que eran moi viables e moi rendibles deixan de selo e pasan a selo outros que eran moito menos rendibles, pero que cando incorporas eses custos comezan a selo. Bueno, por suposto, hai máis cousas que podemos facer. Temos estándares de vehículos que nos permitiron avanzar moitísimo, incluso en vehículos de combustión fósil. Vemos que en todos os países se reduciu moitísimo a emisión dos vehículos. Estamos facendo vehículos máis limpos, son estándares, non son prezos, pero son estándares. E as empresas teñen outra opción. Aquí temos un paper, María e eu, publicado hai uns anos, onde vimos como podemos aplicar outros instrumentos, por exemplo, en Inditex, que ten unha plataforma enerxética moi detallada de todas as súas tendas. O que fixemos foi deseñar un experimento, como en ciencias, que facíamos un tratamento a unha tenda, tiñamos outra de control que non recibía ese tratamento, víamos como a información que se lle daba sobre consumos enerxéticos a esas tendas de Zara ou de Pull & Bear, conseguían importantes aforros prácticamente a custo cero. Temos cousas que facer, ademais dos prezos, pero, desde logo, os prezos son centrais porque, e claro, danan, causan dor. E ese é o problema que temos que facer, que ver como podemos xestionalo. Bueno, unha cousa que é moi importante que tamén teñamos clara, no caso galego, español, europeo, é que o mercado, que está funcionando bastante ben, cubre a mitad das emisións. Pero hai outra mitad de emisións que está do sector transporte, sector agrícola, que está en mans dos gobernos dos Estados membros. E os Estados membros teñen uns obxectivos cada vez máis fortes neste ámbito, que están vinculados, todo isto que vos estou contando do mercado europeo e dos obxectivos dos Estados, está vinculada ao que fai a Unión Europea de cara ao Acordo de París. E isto é moi importante que o entendamos cando pensemos tamén en renovables, cando pensemos en transporte, cando pensemos nas emisións ou na agricultura. Porque se cumprimos con eses objetivos que están ao lado da esquina, á volta da esquina, ano 2030, vamos ter que facer unhas reduccións moi grandes neses sectores que non están suxeitos ao mercado europeo de comercio de emisión, que xa ten un nivel de precios relativamente elevado. E España, en particular, non sendo un país dos máis ricos, pero ten unha posición relativamente comprometida, porque ten uns sectores difusos que aumentan moito emisións, con políticas moi inaxeitadas e compromisos moi fortes. Eu creo que este goberno, a grande falla que ten, é precisamente neste sector transporte. A pesar de toda esa retórica do cambio climático e das grandes... Temos un grandísimo problema que ten que ver precisamente con
con estes obxectivos españois, que eu non sei como se van cumprir ao ano 2030, precisamente por sector transporte. Bueno, e aquí entra o libro branco. Non vou poder entrar en detalle, tiño 1000 transparencias, pero non vou poder entrar en detalle nelas. O Goberno encarga a un grupo de 15 expertos, 2/3 economistas, 1/3 xuristas, elaborar este libro branco con, basicamente, 4 temas. Imposición do patrimonio, imposición de sociedades, novas formas de imposición, digitalización e demais, e medio ambiente. Esos son os 4 grandes temas. Eu estou na parte ambiental e, bueno, pro bono a todo isto, porque hai xente que por aí se cree que estivemos un ano aquí con grandes... Bueno, creo que os políticos tamén se creen que na universidade que estamos con bastante tempo ocioso, non? Non se dan conta de que, aparte de ter as clases, bastantes obxectivos de investigación e demais, non temos... Co cal eu estaba traballando fines de semana, verán e demais, e a verdade é que entrei porque isto era parte do PRTR. É dicir, os anteriores libros blancos españois, os gobernos de distinto cor os encargaban, os metían no caixón, porque, bueno, xeralmente os libros blancos non responden ao que o político espera, por unha razón ou por outra. En este caso, pensaba, bueno, como está no PRTR, para recibir eses decenas de miles de millóns de euros, pois terán que aplicarlo. Pero non, porque resulta que veo a invasión de Ucrania unha semana antes de presentar o libro branco, co cal o Goberno saeu dicindo que todo quedaba en suspenso e que non se iba a poder aplicar nada, e particularmente a parte onde eu estive traballando, que era enerxético ambiental. Bueno, eu creo que as cousas poden cambiar, depende de como queda a Comisión, porque xa a Comisión está lanzando nos últimos meses pois unhas pistas, ou está lanzando pois unhas, por así dicilo, chamadas ao Goberno español dicindo que non fixo nada do que se di neste libro branco e que iso é grave porque está dentro do PRTR. De acordo? A cousa pode cambiar, e das primeiras cousas que se van pedir é o que vos vou contar moi brevemente. Temos seguramente moi pouco tempo, 10 minutiños, pero, bueno, basicamente España ten unha fiscalidade moi baixa. Nos o que fixemos foi buscar, dentro dos obxectivos españois ambientais, tivemos que facer isto a man, prácticamente, chamando os ministerios, pero non había isto feito. Un traballo moi detallado de cales eran os obxectivos e como estaban as emisións. Entón, cando había unha grande distancia, pois plantexábamos a alternativa fiscal. Puxemos moitísimo énfase nos paquetes distributivos, moitísimo énfase. Moito énfase tamén en dar números, en avaliación. Porque, claro, os políticos o que non queren son números. Moitas veces queren bla, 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 e queren, bueno, pues hai que facer, pero cando lles das números, de dicir, pues, números non para dicirles que teñen que facer iso, senón simulacións, de dicir, pues, si queremos meter un imposto máis alto das gasolinas ou queremos modificar a fiscalidade eléctrica, estes van ser os resultados. Os resultados en emisións, os resultados recadatorios, os resultados distributivos, quen acabe pagando a factura. Entón, a cousa é distinta. De feito, prácticamente a prensa, se vedes a comezos do ano 22, que foi cando se presentou este libro branco, centrouse no capítulo que tiña números, que era o ambiental, os números máis claros. Todos os periodistas entraron dicindo algunha que outra barbaridade, como que queríamos subir a fiscalidade ambiental en 15.000 millóns, e que os expertos dicían, sabedes, isto non é así, porque eran ilustracións, eran simulacións. Pero, bueno, eu creo que isto é moi importante facelo con rigor, facelo o mellor posible. Bueno, detectamos 4 áreas prioritarias, vou falarvos moi brevemente de dúas. A electrificación sostible, reducir barreiras á electrificación, que obviamente pode ter impacto en todo este debate tamén de renovables e demais. E despois o núcleo do traballo foi o transporte, que é o grande problema. E tamén temos un capítulo dedicado á circularidade, con moitas propostas, que vai máis ao lado da xestión de residuos, tamén bastante por avanzar aquí, e o elefante na habitación en España, que é a auga. Aquí temos un capítulo destinado tamén a eses asuntos. Nos seguramente non tanto como noutros territorios do Estado, pero tampouco é que sexa aquí jauja a cousa. Pero en España realmente hai zonas que están en situación realmente dramática. Bueno, electrificación sostible. Por qué? Polo que vos contei antes. Sector clave para reducir fósiles mediante electrificación ou mediante
o hidroxenio. Que ocorre en España? Que temos moita barreira fiscal á electrificación, de maneira que é absurdo porque temos os combustibles fósiles cuns precios moi baixos, incluso en termos, non solamente en termos do que deberían ser, cando observamos o prezo de carbono que debería estar aplicado, sino en termos relativos, respecto a Portugal, Franza, Italia. Temos unha fiscalidade moi baixa dos combustibles fósiles e temos unha fiscalidade relativamente alta da electricidade. Por razóns diversas, moitas delas políticas, e con instrumentos que non son nada axeitados. Entón, o que propuñamos era reducir moitos destes impostos que afectan ao consumidor eléctrico, porque retardan a electrificación. Fixadevos, isto é un exemplo do que fixemos. Pois tiñamos un modelo que nos permitía introducir esa reducción de impostos, ou aumento de impostos, modificábamos prezo, temos unha elasticidade de prezo de demanda, introducíamos esa elasticidade para ver como a xente se adaptaba a iso, sacábamos unha nova recaudación e sacábamos novas emisións. E despois tiñamos un módulo distributivo que víamos quen acababa beneficiándose ou pagando por esa medida. Neste caso, como é unha reducción do precio da electricidade, os prezos baixan, suben un pouquiño as emisións, non demasiado, porque o sistema eléctrico español é bastante limpo, estamos medindo emisións CO2, e temos unha perda recadatoria bastante relevante. Pero, fixadevos, o perfil distributivo moi bon. Quen se beneficia máis é o que menos ten. Estamos distribuindo a poboación en decilas de renda equivalente, os que están máis á esquerda son os que menos teñen, o 10% con menos renda. Fixadevos que son os que máis se benefician. Por qué? Porque son aqueles donde o consumo eléctrico supón máis do seu gasto. De acordo? Bueno, mobilidade. Sector clave, moi contaminante e donde España ten un dos niveis máis baixos en termos relativos. Pero non o decimos nós, o din os fabricantes de automóviles que no seu anuario, cando suman todos os impostos que ten asociado ao vehículo, gasolina, compra, o vehículo de circulación, o imposto de circulación e demais, salelles que España é dos países que ten menos fiscalidade deste tipo. Bueno, pois o lobby da automoción, despois de presentar o informe, sacou unha editorial en expansión, estamos falando de ANFAC, dos concesionarios, dos coches de aluguer, bueno, todo o lobby. Sacou unha editorial dicindo que éramos uns ignorantes, que queríamos penalizar absolutamente todo, que tiñamos unha posición completamente ambientalista radical, e que íbamos destruir a industria. De acordo? Cando temos un sector do menos gravado e con gravísimos problemas ambientais e que, ademais, poñéndose nunha trincheira, non solamente non faz nada, sino que consigues que o teu sector pois sexa moi pouco competitivo, por exemplo, con respecto aos asiáticos, como estamos vendo agora co proceso de electrificación. Bueno, aquí o que propoñemos é subidas moi importantes da fiscalidade dos carburantes, da compra de vehículos, eso que particularmente lle fastidiou a ANFAC, a subida do imposto de matriculación, tamén impostos de congestión, bueno, unha subida, pero non porque queramos gravar todo, sino porque queremos redirixir o sector hacia, primeiro, unha reducción de emisións, que é moi necesaria, e despois a modelos moito máis sostibles. Fixadevos que o impacto xa é completamente distinto, suben moitos prezos, suben moito a recadación, pero tamén os efectos distributivos son negativos. Estamos falando da igualación de diésel e gasolina. Bueno, o que fixemos primeiro é intentar compensar. Facemos unha subida destes combustibles fósiles importante e facemos unha baixada da electricidade. E compensamos. Non perdemos tanta recaudación, os efectos distributivos se compensan por un lado e por outro, e os efectos ambientais tamén se compensan. Sube un poquinho as emisións na electricidade, pero baixa moi considerablemente nos fósiles. De maneira que temos un paquete que é o dos 10.000 millóns de euros extra que daría ás arcas españolas, que foi o que compraron os xornalistas, de subir moitos fósiles e baixar a electricidade, a fiscalidade da electricidade. E fixadevos que o impacto xa moito mellor dese paquete, o impacto distributivo. Pero a maiores o que fixemos foi mellorar o impacto distributivo propoñendo
transferencias os que menos teñen. É dicir, esos grupos de renda que se ven enfrentados a maiores prezos enerxéticos, das gasolinas e demais, lle damos un cheque verde, como está pasando en moitos países. E os intentamos compensar. E fixadevos que aí, incluso a primeira decila gaña despois deste paquete. E as outras decilas, en vermello, vense moito mellor que antes. Bueno, esta filosofía do libro branco, podemos facelo rural urbano, que está basada pois, nun artigo de opinión donde eu dicía que isto era como tiñamos que progresar para unha transición ecolóxica xusta, ¿no? Publicado en El País hai uns anos. E donde falaba destas compensacións de tipo de cheque verde e despois falaba dun segundo tipo de compensacións que tiña que ver coas subvencións, pois, por exemplo, a vehículos eléctricos ou coas subvencións a PV, que nestes momentos están moi concentradas nas rendas moi altas. É dicir, quen está recibindo esas subvencións? Os que máis teñen. Fixadevos, temos aquí unha cifra. Quen leva as subvencións dos vehículos eléctricos? Os que máis teñen, as decilas de renda máis altas. Que tampouco nin o necesitan, non teñen problema de acceso ao capital e comprarían igual eses vehículos. Non temos adicionalidade ambiental. Temos que actuar aí tamén, redirixir todas estas axudas e se aplica tamén ás fotovoltaicas a nivel doméstico aos grupos de renda máis baixos. Bueno, podería estar falándovos un montón de tempo disto, pero non teño tempo demasiado para entrar, se queredes despois podemos falalo no debate, pero deixademe falar un pouco de o Goberno español non solamente non tomou en conta as nosas propostas, ninguna delas, fiscais, sino que tampouco tomou en conta as propostas redistributivas. E fixo o contrario, porque sabedes que cando foi o grande paquete compensatorio do gabinete Sánchez, moi similar ao de outros gabinetes de outros países europeos, tampouco criminalicemos o goberno español, porque foi o que fixo basicamente todos os países europeos, gastándose unha parte moi importante do PIB en estes paquetes compensatorios que levaron unha reducción de impostos enerxéticos a solucións xeralistas, donde todo o mundo recibía esas axudas compensatorias, eses 20 céntimos que cobraba un tipo que aparecía cun Porsche Cayenne nunha gasolineira e unha persoa que aparecía cunha motocicleta. Ese é o tipo de compensacións que tivemos en España, absolutamente absurdas desde un punto de vista ambiental, desde un punto de vista enerxético, porque estamos moi dependentes de países como Rusia, que se benefician deste tipo de políticas, ou, por suposto, desde un punto de vista de equidade social, porque estamos derivando un montón deste diñeiro a xente que realmente non o necesita. Bueno, pois nós fixemos un cálculo de cales foron os efectos disto noutro traballo. É moi decepcionante, porque, fixadevos, fixémonos no amarelo. Isto é, que tería pasado, un contrafactual, que tería pasado se o goberno español non fixera nada? Sacamos datos do Fondo Monetario Internacional, de como terían subido os prezos, e vemos como se ve afectada a poboación de menos e máis renda. Algo que nos esperábamos, verdade? Os que menos teñen se ven máis afectados. Unha maior parte da súa renda pérdese, porque suben moitos prezos enerxéticos e son unha parte moi importante do seu orzamento. Isto foi o que fixo o goberno español. Despois de meter un 3% de PIB, conseguiu, sí, mellorar un pouquiño, baixou un pouco o impacto, pero fixadevos que o impacto regresivo é igual. Non cambiou a fotografía, verdade? Seguimos tendo, por qué? Pois porque non foron boas políticas compensatorias. Foron políticas xeralistas que afectaron a todo o mundo e non se concentraron nos que menos teñen, que en teoría era un dos obxectivos dese tipo de políticas. Bueno, isto é a aplicación con 7.500 millóns de euros, que foi o que se gastou o goberno español nese ano 22, moita pasta, moito diñeiro. Collemos ese diñeiro e aplicamos o que dixemos no libro branco, deixando as últimas 4 decilas sen compensar a xente con máis renda en España e concentrándonos nas 6 primeiras decilas. Aquí tamén hai clase media. Fixadevos que perfil máis distinto distributivo, verdade? Comparade isto con isto. É o mesmo diñeiro, 7.500 millóns de euros. Bueno, e isto, que tamén é mellor, é unha política
de darlle unha cantidade igual a todos. É un lump sum, o que chamamos economistas lump sum. É moito máis fácil. Non facemos transferencias a grupos diferenciados, facémoslo a toda a sociedade, pero damos, non sei, 100 euros por familia. Ou 200 euros. Eses 7.500 millóns divididos por todos os fogares. E fixadevos que o impacto é mellor. É mellor que este. É menos regresivo. Por qué? Pois porque eses 100 euros son moito máis para un que ten menos que para un que ten moito. De acordo? De maneira que, bueno, máis propostas que fixemos, pois fixemos unha proposta no ámbito da aviación, de novo entrou o lobby da aviación dunha maneira moito máis taimada, por así dicirlo, moito, casi pior, non? Porque ao cabo duns meses presentáronse en Madrid un informe de Deloitte que replicaba, non mencionaron o libro branco, nós facíamos unha simulación de 7,85 euros por billete e replicaba ese informe, en teoría, esa cifra, que é unha cifra moi modesta por billete de avión, que xa está aplicada, por certo, por moitos dos países que mandan turistas a España, replicaba isto e viña a dicir que íamos fundir a industria turística española porque non sei que tipo de elasticidade de precio aplicaban, pero se iban a reducir moitísimos turistas e, por tanto, moito desemprego no ámbito turístico. Xuntáronse en Madrid nun grande evento todas as grandes aerolíneas para presionar o goberno español co sector turístico, non me lo perdades, e dixeron que, por favor, isto non se pode, fixadevos, 430.000 empregos, 11 millóns de turistas. Eso non mencionaron o libro branco, pero é unha resposta ao libro branco, porque tiñamos esa proposta dun imposto sobre a aviación, ademais do imposto de queroseno, pois precisamente para matar un pouco a demanda, pero dunha maneira moi gradual. Bueno, isto é as dificultades que temos para avanzar, donde pois un grupo de académicos que fan o que poden, de repente se enfrentan a isto, non? de uns informes que piden as grandes corporacións para paralizar, non? Calquera avance nese eido. Bueno, eu creo que xa vou acabar aquí. Eu deixaría estas conclusións. Temos un grande desafío, unha preocupación científica máxima, eu creo que nestes momentos, quen negue isto, pois, eu creo que ten pouco coñecemento. Temos un camiño moi pedregoso. Os políticos que nos intentan vender, eu creo que estas historias de transición ecolóxica moi positiva para todos, é errado. A transición ecolóxica é costosa en moitos sentidos, na paisaxe, nas rendas, en sectores que van desaparecer, no custo do transporte, en moitos temas vai ser moi custosa. Isto implica que hai un montón de forzas que están intentando parala, retardala, forzas de diverso tipo, lobbies empresariais, plataformas, hai de todo por aí, e hai que telo en conta. E temos que intentar, eu creo que xogar con dúas cousas, ter as políticas axeitadas, os incentivos axeitados, ter políticas non solamente que incentiven, sino que sexan xustas, non? E no caso galego, pois antes comentábamos, non? Que necesitamos que as políticas de expansión renovable sexan xustas socialmente, non? Pero tamén necesitamos que sexan xustas as políticas de mitigación no transporte, por exemplo. E para iso temos alternativas compensatorias que podemos aplicar. Non é algo... Cando dicíamos nos isto no ano a mediados do 22, que eu intentei participar no debate todo o que puiden, e pedía ao goberno, pero non fan isto os 20 céntimos, é un disparate, fan outro tipo de políticas. E desde Madrid dicían que non, sabemos que é o axeitado, pero non temos os medios. Como que non hai os medios? É dicir, non é difícil facer un lump sum, como que nos propuñamos. Se nos pudemos calcular, ademais, esas compensacións para deixar as 4 primeiras de filas, temos que ir montando estes medios tamén para o futuro, non? E fixadevos que hubo un momento en que, cando se suprimiu dos 20 céntimos, aplicaron algo parecido ao que propuñamos nós, pero de novo foi un fiasco, porque resulta que pedían tales
eses 200 euros que non sei se vos lembrades, que puxeron para solicitar, pedían tales requisitos de entrada, había que ter un certificado electrónico, había que facer a xencia tributaria, que eu non sei canta xente levou iso, pero ese tipo de políticas non son as axeitadas. Queremos chegar a xente que menos ten, non podemos pedirlle certificados electrónicos en 1000 papeles, porque senón non vamos ter éxito, non? Bueno, eu creo que é tamén necesario vernos como parte do problema, por suposto, como emisores, como xente que ten, ademais, recursos para esta transición, por tanto, parte da solución, pero non poñernos, bueno, aquí estamos nós, nos vamos a parte, non? Somos parte dun entorno moi complexo e eu creo que temos que debatir isto en toda a súa medida, non? Porque se collemos debates moi parciais, seguramente, bueno, pues vamos a acabar tendo razón nese debate parcial, pero seguramente perdéndonos a fotografía máis completa, non? Por suposto, encantado de, se non dá tempo neste debate, aí está o meu correo, tamén está a miña páxina web, onde moitos dos artigos de prensa, artigos académicos están disponibles e poden baixarse e lerse. Pouco máis. Grazas.